Están presentes, por este orden de asentas que os digo, Xosé Antón López, que é o cabeza de lista de Compromiso de Galicia, José Luis Valcarce, que tengo a candidatura do Partido Socialista de Galicia PSOE, Manuel Martínez, representante do Partido Popular, que tamén da súa candidatura, Rubén Cela, candidato a alcaldía cabeceira de lista nacionalista galego, Javier Sánchez Agostino, tamén cabeza de lista da candidatura de Ciudadanos, e María Rozas, representante da candidatura, membro desa candidatura de Compostela Verde. Por parte das entidades cívicas están presentes José Francisco Rodríguez, vicepresidente da Asociación da Prensa de Periodistas de Santiago, Adrián Candela, secretario da Asociación Cultural O Galo, Delmiro Prieto, secretario da Fundación Santiago Centro, Carlos García Cumplido, portavoz do Foro Cívico, e María Velleira, presidenta da Asociación Compostela Bella, e finalmente tamén o presidente da Cámara de Comercio, Xesús Sasori. Ben, a idea deste encontro ven fundamentalmente derivada da preocupación que, cando menos os ateístas nos teñen manifestado respecto a aproveitando o proceso electoral que se ha aberto, pois tratar de establecer un diálogo directo, a ser posible estable, continuado, que é necesario nesta cidade, entre as forzas políticas e entidades ciudadanas. Lóxicamente, os temas son múltiples, serían moi longos de definir e de debatir, por iso hemos plantexado centralos en dous temas, que son, o primeiro deles, os canles de participación ciudadana, e, en segundo lugar, a transparencia e a loita contra a corrupción. Parece que son dous temas onde todos os ciudadanos de Santiago, ao longo destes últimos anos, pois hemos estado enormemente preocupados, que están sempre a cabeceira das nosas preocupacións, e en este sentido pois pedimoslle ás forzas políticas que se van a asentar no bandeiro ayuntamento, pois que nos indiquen as medidas, propostas concretas que poidan ter para tratar de dar satisfacción a unha demanda cidadán que non se limita xa a votar na urna cada 4 anos, sino que precisa canles de diálogo e de participación máis continuados e máis ágiles. En este sentido, por tanto, quixéramos agradecer a todos os representados tanto as forzas políticas como as entidades cívicas por participar neste encontro. Esperemos que seña un xermo de futuro encontro entre forzas políticas e entidades cívicas. Por lo tanto, vamos ya, sin máis, a exponer. En principio, plantexamos que cada unha das forzas políticas fale durante 5 minutos sobre estes dous temas, tratando de concretar as súas propostas. En este sentido, vades a perdonar que hubiéramos establecido un orden derivado da propia representación municipal ou, digamos, un orden alfabético, no caso daquelas forzas políticas que non teñen ainda esa representación. Por tanto, en primer lugar, falaría o Partido Popular, en segundo lugar o Partido dos Socialistas de Galicia PSOE, en terceiro lugar o Bloque Nacionalista Galego, en cuarto lugar Cidadáns, por aquelo de CI, logo despois Compostela Aberta e finalmente Compromiso.
Logo despois as entidades cívicas, pois, eu diría que non teñen esa... É dicir, poden tamén intervir durante un tempo de 5 minutos, se o precisan, para facer propostas, preguntas ou intervencións ou matizacións das derivadas das distintas forzas políticas. E a partir de aí, pois, seguiremos o diálogo e o debate. De acordo? Sin dúbida vai haber moitas diferencias e moitos problemas, pero esperemos que de cara ao futuro pois se podan ir resolver con compromiso de todos. Por tanto, damos a voz xa ao Partido Popular a Manuel Martínez. Boas tardes a todos. Nos vamos a hacer unha idea xeral. Temos o sistema democrático, parte dunha idea central e que os cidadáns son os que elixen os seus representantes. Entón, cando ten que haber unha doble interacción. Por un lado, os representantes son os cidadáns os que deben ter mecanismos para poder interactuar cos seus representantes e intervir, facéndolle poñer de manifesto as súas inquedanzas a hora de desenrolar o poder executivo, e por outro lado debe existir tamén outro fluxo que é o relativo ao control que deben exercer os cidadáns a través de como os representantes políticos lles marcan como están levando a cabo a xestión dos asuntos públicos. Neste senso, no noso ordenamento xurídico existe un marco que é marcado pola Constitución, ya que recoñece que se deben polos poderes públicos facilitar a participación de todos na vida política, económica, cultural e social, que se atopa desenrolado no ámbito local nos artigos 69 e seguintes da Lei 785. Dentro dos mecanismos que se recollen nesta Lei de Bases de Réxime Local, nos facemos especial fincapé, por unha banda, no dereito de petición, desenrolado a través dunha lei orgánica, a 4/2001, a través do cal se poden presentar suxerencias, iniciativas, informacións, queixas ou súplicas, xa sexan con carácter general, respondendo a intereses xerais ou colectivos, frente aos gobernantes. Neste senso, no Concello de Santiago existe a Comisión de Queixas, Suxestións e Reclamacións que ven funcionando ininterrumpidamente desde o ano 2008 e que agora no próximo pleno vai ser presentado o informe anual relativo aos expedientes relativos ás mesmas. É un mecanismo participativo para os cidadáns. Son os cidadáns os que presentan as súas queixas e suxestións e estas son tratadas na comisión correspondente. Ademais, temos o mecanismo de presentación de incidencias vía telemática ou a través do que é o formato papel, e hai que decir que no último exercicio, no 2014, se presentaron 1113 incidencias, das quais a maior parte están resoltas. Hai que ter en conta tamén a nova aplicación que acaba de desenrolar o Concello de Santiago, que vai servir para que poidan terse en conta as opinións sobre diversos temas municipais por parte dos cidadáns, que na actualidade foi presentada fai uns días por parte do responsable de innovación e que está en fase de validación por sistemas Android a través de Apple. Asemade, tamén estamos a utilizar, a desenrolar o que é un mecanismo de Twitter como un mecanismo rápido e dinámico para responder a determinadas necesidades sociais, e na página web da Área de Desenvolvemento Urbano e Sostible temos recollido un foro directo tanto para as asociacións de veciños, así como tamén últimamente por o problema que se plantexou cos temas relativos ás colonias de gatos. Hai que ter en conta, asemade, que na página de Desenvolvemento Urbano e Sostible, como outro mecanismo de participación dos cidadáns no que é o exercicio do Poder Executivo, está previsto un sistema para marcar as incidencias do alumeado público cun contacto directo ca empresa encargada do mantemento do mesmo. Outro dos mecanismos recollidos legalmente é o referente aos procedementos de audiencia pública, que se produce a través da publicación, cando se leva a cabo a aprobación inicial do reglamento, ordenanza, a través dos orzamentos, cuentas xerales, anotacións de bens, etc., no cal se abre un período nos que os diversos cidadáns poden presentar calquer tipo de reclamación ou suxerencia ao pleno do Concello para a mesma, e que no cal sí que entendemos que hai que incidir, porque nos últimos anos é unha cousa que non só no Concello de Santiago, sino na maioría dos concellos non está sendo utilizado pola cidadanía, e é un mecanismo que, sobre todo no tema das ordenanzas, debe ser tido moi en conta. Existe tamén o denominado dereito á información, que está recollido con carácter xeral no noso ordenamento xurídico, con respecto ao cal a idea do Partido Popular é levar a cabo unha ordenación do que é o actual servicio que existe no Concello, o 010, que é o Servicio de Atención ao Cidadán, que é un mecanismo directo para que os cidadáns teñan información sobre como funcionan os servicios públicos e como dirixirse á propia administración. Asemade, dentro do que é o sistema do uso das novas tecnoloxías, seguimos que a página web da Área de Desenvolvemento Urbano e Sostible estánse a publicar todos os proxectos das obras que se están a realizar
na cidade de Compostela e para que poidan ser consultados por todos os veciños. Hai que ter en conta que unha das ideas do Partido Popular é tamén colgar os diversos plenos municipais para que podan ser seguidos polos cidadáns xa no mesmo momento que se están a celebrar, así como tamén con posterioridade. Por canto, estás a comprobar que a asistencia aos plenos municipais, dada as horas nas que se realizan por parte do público, pois non é todo o que nos desexaríamos. Asemade, temos tamén como intención potenciar o dinamismo da página web a través dos avisos, sobre todo no relativo aos temas de cortes de tráfico que se poden producir como consecuencia de actuacións puntuais que se van a desarrollar na cidade de Santiago. Outro aspecto no que queremos incidir é no fomento do asociacionismo. Na actualidade existen máis de 600 colectivos registrados no registro de asociacións do Concello de Santiago e hai que ter en conta que as asociacións son un factor fundamental dentro do que é o ámbito da relación dos gobernos municipais cos diversos cidadáns. Agrupan diversas sensibilidades e serven, por tanto, para levar a cabo o que é a recepción das mesmas. Hai que ter en conta que, con carácter xeral, para non ser cidadán nunha sociedade democrática significa ter gañado a prerrogativa de participar non só na selección dos gobernantes, sino tamén influir nas súas decisións. Como falei anteriormente, o segundo fluxo ao que nos referimos é o relativo á transparencia e as medidas contra a corrupción. Hai que ter presente que na actualidade a responsabilidade dos gobernantes é unha das preocupacións centrais que existen no noso sistema democrático, en calquer sistema democrático, e é que os gobernantes deben responder ante a sociedade cos elexivos e ser consecuentes coas súas demandas, necesidades e expectativas, así como tamén teñen a obriga de rendir contas sobre o uso dos recursos legais que os cidadáns depositaron nos mesmos. Vale, ya estoy acabando. Como consecuencia desta lógica, temos en conta o que é a Lei de Transparencia, Acceso a Información Pública do Goberno, coa que este Goberno se comprometeu, de tal maneira que a través dun acordo plenario adiantouse a entrada en vigor da mesma o 1 de xullo de 2015, estáse desenrolando un novo portal de transparencia que está sendo visible ahora na página web do Concello. Somos o primeiro Concello en Galicia que levou a cabo a implantación do sistema de licitación electrónica que vai a aplicar un procedimento de encriptado sen posibilidade de alteración do mesmo, porque se garantiza que non existe ningún tipo de manipulación relativo ao mesmo. Asemade, estamos tamén facilitando que acceso a todos ao que é a información, a xente de información que son as administracións públicas. Instalamos por primeira vez no Concello como proba na página web do DUS un sistema para que as persoas cegas que están en fase de proba podan mellorar a accesibilidade da información a todos os grupos sociais. Así, con carácter de conclusión, simplemente dicir que como representantes políticos dos cidadáns temos a obriga de involucrar os cidadáns na toma de decisións, pero tamén de rendir contas de como levamos a cabo a nosa xestión, posto que non podemos permitir unha disociación entre o que son os cidadáns e os políticos. Muchas gracias. Partido Socialista, Xosé Luis Valcárcel. Boas tardes, moitas grazas pola invitación. Tentarei ser breve. Non me vai dar tempo para todo. Intentarei. Para o Partido Socialista, a regeneración da democracia pasa precisamente por tres pilares: transparencia, participación ciudadana e loita contra a corrupción. De feito, por o máis recente, o noso partido ten tres fitos neste senso: a Declaración de Valencia, da Xerería Federal, o 5 de novembro de 2014, o convenio que firmamos con Transparencia Internacional o 13 de novembro de 2014, a primeira forza política que firma un convenio en España con Transparencia Internacional, e as propostas programáticas de cara a estes comicios municipais. Sobre a Declaración de Valencia, vou ser breve. O análise que fai eso casi de senso común, porque todos estamos de acordo en que unha democracia de calidade ten que pivotar precisamente sobre unha regeneración a través da transparencia e da maior participación e empoderamento cidadán, que precisamente a luta contra a corrupción, e por eso ofrecíamos unha serie de propostas como a tipificación do delito de financiación ilegal, o precedente sumario en casos de corrupción, a prohibición de sentencias de conformidade en casos de corrupción, é dicir, que non sexa posible un acordo entre Fiscalía e acusado, que teña sempre o xulgador que pronunciarse ao respecto, a prohibición de indultos en caso de corrupción, a incompatibilidade de que os altos cargos poidan incorporarse ex novo empresas do sector no que foron alto cargo durante os 5 anos seguintes a súa saída, que hai que evitar as portas giratorias, a limitación e reducción de aforamentos, etc. O convenio con Transparencia Internacional, aparte das obrigas que nos impón como partido político, comenzando pola publicación das nosas contas en internet,
un detalle dos procedementos de control de auditoría interna do partido, dos gastos electorais, etc., ten tamén un compromiso externo que precisamente este tipo de medidas señan propostas nos ámbitos políticos. Eu non vou repetir porque case todas xa están ditas agora mesmo. O único así salientable a maiores pode ser a presentación dunha proposta de lei de protección ao denunciante de corrupción, fraude, abuso ou despilfarro. Eso, digamos, no plano federal de cara aos temas máis de transparencia e combate da corrupción. O programa marco, en todas estas cuestións, e tamén respecto ao que sería a participación cidadá, tamén ten bastantes propostas que nos incorporamos no noso programa das municipais aquí en Santiago, porque nos consideramos que a situación de Santiago é especialmente preocupante. Falaba o representante do Partido Popular de que o Concello de Santiago é dos primeiros en incorporar políticas de transparencia. Eu quero agardar que iso poida supoñer a solución da situación dramática que ten agora mesmo nesa cuestión do Concello de Santiago. Segundo os informes de transparencia internacional, no índice de transparencia dos concellos de España no ano 2014, Santiago está no posto 97 entre 110. De 110 municipios somos o 97, unha nota global de 66,3 puntos, inferior á media galega, 74,7, e case 20 puntos debaixo da media estatal, 85,2. En materia económico-financiera, 36,4 puntos, sendo a media xeral de 90 puntos. Somos o concello 105 de 109 analizados. En transparencia en contratación de servicios, 25 puntos. Somos o 97 de 106 analizados, sendo a media xeral 74 puntos. Consideramos que a situación é dramática, sobre todo se comparamos cos últimos datos dos gobernos progresistas. Os datos de 2010 indicaban que o Concello de Santiago tiña 86,3 puntos frente aos 66,3 actuales. Éramos o Concello 29 de 110 analizados. En transparencia económico-financeira, 32 de 108, con 89,5 puntos, fronte unha media xeral de 63,8 puntos. En a transparencia e contratación tiñamos 100 puntos. Agora temos 25. Coido que a diferencia é considerable. Por eso nos temos unha serie de compromisos que vamos a desenrolar a partir da toma de posesión, porque agardamos ter un bom resultado, que será aprobar unha ordenanza sobre transparencia e acceso a información municipal en 3 meses. Aprobar un código municipal onde, entre as cousas, se proíba que os concelleiros e cargos da administración poidan recibir calquera tipo de agasallo. Poñamos por caso que eu sou un concelleiro e alguén me quere agasallar. Primeiro que eu lle vou dicir Se che vai acabando o tempo. é que non. En todo caso, se le entrega algún agasallo, yo entregarei ao concello. Tamén faremos declaracións anuais de bens, e ao comezo do mandato, ao final do mandato, aportaremos certificados da Axencia Estatal de Administración Tributaria co noso patrimonio e a nosa situación fiscal, para que se vexa cal ha sido a evolución no proceso. En materia de participación, queremos promover a iniciativa legislativa popular a nivel local, de acordo co que prevé a Lei de Bases de Réxime Local, e a consulta popular local de acordo co que prevé a mesma lei. Consideramos que os temas que son fundamentais para a cidade, que son de interese, teñen que ser sometidos aos veciños. Queremos celebrar tamén anualmente un debate sobre o estado do Concello e queremos tamén, con carácter anual, facer unha rendición de contas que explique o grado de cumprimento do programa de goberno e as posibles causas dos incumplimentos. Gracias. José Luis Valcárcel. Rubén Cela, do Bloque Nacionalista Galega. Bueno, pois, moi boa tarde, moitísimas grazas ao Ateneo polo convite e sobre todo pola iniciativa, porque eu creo que é moi interesante e creo que pode ser moi productiva. Bueno, con os 5 minutos vai ser imposible abordarlo todo, así que xa deixaremos algunhas cousas para despois para o debate. Desde o Bloque Nacionalista Galego o que queremos é que unha democracia na que non se garante unha participación real e efectiva da poboación na vida pública, na vida política, unha democracia que non teña unhas institucións con paredes de cristal, pois é un sistema que queda reducido a votar cada 4 anos. E votar cada 4 anos é condición necesaria, pero non condición suficiente para unha verdadeira democracia. Entón, para nós, a transparencia e a participación é consustancial a
a propia democracia, un pilar básico dos principios ideolóxicos políticos que defende o BNG e, polo tanto, importantísimo, pero que no caso de Santiago é dobremente importante, non? Porque o que non se fixo referencia a que estes últimos 4 anos son un auténtico borrón, un capítulo negro na historia democrática da nosa institución, non? E as institucións pois lle pasa o que nos pasa ás persoas, non? Gañar unha fama, gañar unha reputación, gañar un prestixio, pois é cousa do traballo de moitos anos, perdelo se pode perder en 2 días e volver a recuperarlo tamén leva moito traballo. Nos creemos que hai que empezar a recuperar o tempo perdido e a desacepción de moitos vecinos cara a esta institución, a desconfianza que temos de moita veciñanza cara o que pasa dentro das paredes do Pacto de Rasón. Entón, nese sentido, con respecto á transparencia, eu creo que hai un elemento que é clave que non se mencionou aquí, que é a contratación pública. Eu creo que é o primeiro que hai que revisar, non? Entón, eu creo que hai que revisarlo todo. Hai que revisar o período previo, que servicios se contratan e por qué, as memorias económicas de como se justifican eses precios desde o Concello e incluso como se realizan eses prazos de contratación. E eu creo que hai que ir máis alá do que obriga a propia lei, non? Igual, no proceso seguinte, que é o do control, que despois se queredes podemos falar disso, porque eu aseguro rotundamente aquí que hoxe no Concello de Santiago non hai ningún tipo de control efectivo, por exemplo, a respecto das subcontratas que realiza o Concello e os cidadáns, e iso tamén forma parte da transparencia, teñen dereito a saber onde vai o seu dinheiro, como se executa e cales son as obrigas que teñen as empresas concesionarias do Concello. Despois, se queredes, podemos falar de casos concretos, como que denunciamos nós do caso da Hora e da Brúa, que ni siquiera ingresaba o canon que tiña que ingresar no Concello e o Concello miraba para outra parte, o caso da limpeza, o caso que aconteceu con Clezo das guarderías infantís ou moitos outros casos, non? Para nós é fundamental facer un estudo serio da viabilidade de desmunicipalizar determinados tipos de servicios públicos ou se privatizados. Eu creo que a experiencia práctica o que nos demostrou é que nin son máis baratos, nin son máis eficaces, nin son máis eficientes, desde logo non están mellores os traballos que teñen que prestar. Eu aí non vou facer demagoxia, eso non é doado, hai un marco normativo apoiado no seu día tanto polo Partido Socialista como polo Partido Popular que o dificulta moito, sobre todo no que ten que ver, e desto sabe moito Manuel, da tasa de reposición de efectivos, pero nós creemos que hai que dar pasos moi decididos nesa dirección. E mentras non se fai, que ten que haber un sistema de control efectivo, de inspección no Concello que actualmente non existe. Eu creo que transparencia non é publicalo todo, non? Porque certamente, e hai que recoñecer que o Partido Popular aprobou, motivado pola presión social, unha normativa a nivel estatal de transparencia que é un paso cara adiante, eu digo, un paso cara adiante, insuficiente, pero un paso cara adiante. Ahora, non é publicalo todo, non? Porque se a min transparencia que me publiquen na página web unhas contas que son 4.000 páxinas e non son economista e non teño 40 días para estudialas, eso non é transparencia. A transparencia non é publicar todo. A transparencia é que os datos sustantivos dunha institución estén a disposición de calquer cidadán e que un pai que non ten formación poda, lendo dunha pasada, saber se o Concello executa, non executa, por qué, onde, como e cando, non un dossier de 40.000 folios, non? Creo que é moi importante, falabase antes da retransmisión dos plenos municipais, eu creo que non só da retransmisión, da participación. O problema é que a xente non participe, Manuel, non é que se sean as 8 da tarde, eso se pode revisar, nos temos comentado de facelos os sábados pola mañá, se queredes os domingos, non hai ningún problema. O problema é que cando hai debates que son de interese, vos negachedes sistemáticamente a posibilidade de leválos a outro sitio. Nos fixemos a proposta, cando foi, por exemplo, o conflito das preferentes, había moitos vecinos que querían vir a aqueles plenos, que o fixéramos no teatro principal, que o fixéramos se facía falta na Praza do Obradoiro. O que non se le pode negar é a entrada a un veciño ou unha veciña a un pleno público por feito de que non hai espacio porque hai simplemente menos cadeiras das que hai hoxe aquí nesta sala. Entón, eso non é facilitar a participación. Segunda cuestión, mire, é que está casi todo inventado. O compañeiro do PSOE facía referencia ao debate do Estado do municipio. É que obriga o regulamento do Concello. É que non é optativo. Tiñan que facer un debate do Estado do municipio unha vez ao ano durante 3 anos nun mandato. Cantos fixo o Partido Popular? 0. Cantas veces o pedimos nós por escrito, Manuel, ti non estabas ainda daquela, a Gerardo Conderroa, a Ángel Currás, a Agustín Hernández? 0 debates do Estado do municipio. Non é optativo, é unha obrigación. E por último, con respecto
O tema da participación, moi rapidamente. Mire, tamén está bastante inventado. No ano 99 o BNG impulsou os consellos de participación cidadana. Chegáronse a crear 14. Están absolutamente mortos todos por inanición. Desde relacións veciñais, medio ambiente, educación, e eses consellos de participación son claves. Son claves para escoitar o que teñen que decir os grupos sociais da cidade, para contrastar tamén as propostas do Concello, para que poidan avaliar os orzamentos do Concello nese ámbito, e aí creo que incluso no ámbito de orzamentos participativos, que é un título así moi rimbombante, pero como mínimo o capítulo de investimentos, o lóxico sería, antes de facer unha actuación nun barrio, nunha parroquia, ter en conta a priorización que fan os propios veciños do que ten que facer o Concello, non? Remato con isto, perdón, unha cousa máis. A participación no pleno. Para participar, porque seguramente que isto non se coñece, para que un veciño poida falar no pleno de Santiago, ten que pedirlo por escrito. Ten que existir un punto no orde do día que teña que ver co que quere falar. Tense que convocar unha xunta de portavoces e todos os grupos políticos estar de acordo en deixalo falar. E despois de todo eso, ten 3 minutos para falar. Por lo tanto, creo que hai cousas que son evidentes, que son claramente mellorables. O resto, ten muchísimas cousas, pero... Moitas gracias, representante do bloque, Javier Sánchez Agostino, como grupo de Ciudadanos. Sí, boa tarde a todos. Primeiro, o meu agradecemento ao Ateneo por ternos invitado a este debate coloquio e tamén ao resto de forzas políticas, os seus representantes por ter comparecido aquí para falar dos temas que hoxe nos traen. Este é un exemplar da Constitución Española, é un exemplar do ano 1978, é un exemplar que se repartiu na veciñanza justamente para que fora aprobada. Nesta Constitución Española fálase moito de canles de participación democrática, fálase moito de boas prácticas administrativas e boas prácticas democráticas. Ao fin e ao cabo, a Constitución Española é un corolario de boas prácticas democráticas. Seguramente, se o 100% da Constitución Española se estivera cumprindo neste país a estes momentos, non tería celebrado este debate, justamente porque estaríamos falando de outras cousas e non de algo que realmente xa no ano 1978 se deixou por escrito neste exemplar da Constitución Española. Cal é a situación a que asistimos actualmente? Asistimos a un distanciamento enorme entre os partidos políticos, poderes públicos, a administración e a sociedade civil. Nos, desde a nosa agrupación Ciudadanos, o que queremos é diminuir, acortar e reducir ese distanciamento existente entre as forzas políticas, entre os partidos políticos e a sociedade civil. E cando falo da sociedade civil, falo de entidades, de asociacións, de fundacións, de corporacións de dereito público, de cámaras de comercio, de colexios profesionais, etc. Nestos momentos, os canles de participación desas entidades son moi limitados. E os canles de participación da veciñanza a título individual tamén son extremadamente limitados. Queremos, por tanto, lóxicamente, dar cumprimento á Constitución Española e creemos que existen os instrumentos e as normas para facer efectivas os canles de participación. O que non existe é a vocación política ni a vocación dos poderes públicos de executar esos instrumentos normativos. Queremos que a clase política salga do seu veto político e que verdadeiramente, de unha vez por todas, se achegue e se apegue á sociedade civil. Cales son as nosas propostas para facer máis participativa non só as entidades e asociacións, porque non todo o mundo ten por que estar asociado a unha entidade, senón que a veciñanza, a título individual, tamén poida participar nos asuntos públicos tal como recolle a Constitución Española. Ben, o primeiro que vamos a incluir nas nosas propostas é unha audiencia pública previa á formulación de orzamentos municipais para recoller as inquedanzas, as necesidades, as reivindicacións dos veciños. Non só que os fagan as propias entidades asociativas, senón tamén a título individual calquera dos veciños e as veciñas de Santiago de Compostela. Trátase de un trámite de audiencia previo á formulación desos orzamentos municipais. Cal é a consecuencia? Obter uns orzamentos máis apegados á sociedade civil e ás necesidades da sociedade civil. Non queremos, como se fixo ata de agora, unha participación dos cidadáns nos orzamentos, unha negociación a título individual entre cada unha das concellerías e as entidades moitas veces afíns, sino que queremos que esa negociación sexa global, a través de ese período de audiencia pública. Queremos evitar, justamente, negociacións solapadas de determinadas partidas do orzamento municipal. Queremos tamén unha vocación de participación permanente, é dicir,
Non vale que os partidos políticos entablen contacto con as entidades representativas dos cidadáns unha vez ao ano, justamente nos períodos de pre-campaña electoral ou na campaña electoral. Queremos que esa vocación de permanencia no contacto con as entidades, as asociacións, as corporacións, mesmo que os veciños, sexa ao longo dos 4 anos de mandato, dende o primeiro minuto de xogo ata o final deste xogo de mandato ou de legislatura no seu caso. Temos que garantir esa vocación de permanencia. E esa vocación de permanencia únicamente pode ser garantir a través dos instrumentos que nos proporciona o propio Concello. Falamos da web municipal, ten que ser un instrumento bidireccional, non vale que sexa un escaparate para falar dos logros, dos éxitos do goberno, e que non poidan, dunha maneira fácil, dunha maneira ás veces anónima tamén, os propios cidadáns os que critiquen ou que protesten por esos éxitos ou por esos fracasos ou por esos incumprimentos dos gobernos municipais. Queremos tamén novos cauces de participación no regulamento de participación cidadá que existe en el Concello. Incorporar novos cauces de participación, mesmo que sexan os cidadáns os que diseñen os novos cauces de participación cidadá. E finalmente, queremos que os centros socioculturais sexan unha extensión definitiva dos concellos, do propio concello, da propia administración que este en Rasol, que a administración chegue aos centros socioculturais, que non sexan os centros socioculturais simplemente unha expresión da vontade cultural do povo, senón que os centros socioculturais sexan un lugar para recibir inquedanzas, para recibir críticas, para recibir protestas dos propios cidadáns. Queremos tamén a neutralidade da administración. O que non vamos a admitir é que os funcionarios, os altos funcionarios da administración, os funcionarios que traballan na administración, haxa tentacións para influirles partidistamente. Consto que queremos facer? Queremos facelos inmunes ás influencias partidistas. Queremos potenciar a figura do secretario municipal e da intervención. Acabar cos secretarios o nomeamento de secretarios accidentais, sobre todo porque nosotros creemos que debe ser unha especie en extinción. E, por suposto, acabar con algo que falarei despois como é o nomeamento de asesores, cargos de libre designación. E, finalmente, queremos, con respecto aos canales de participación, que o espacio público sexa compartido por todos e que non sexa de uso exclusivo daqueles que gobernan unha cidade. E, lóxicamente, acabar cos anuncios dos logros e dos éxitos de maneira partidista por parte daqueles que nos gobernan a administración local. Con respecto á transparencia, volvo ao do principio. Temos instrumentos legais suficientes, sí, remato en un minuto, suficientes. E con respecto a esta cuestión da transparencia, existen instrumentos legais, pero non a vocación de facelos cumprir. Nos queremos unha administración máis transparente que vaya hacia medidas preventivas e disuasorias, non sancionadoras, porque cando hai a sanción, efectivamente se produciu o dano que efectivamente logo hai que reparar. Queremos unha declaración pública do patrimonio inicio, en fin, queremos a separación de todo cargo imputado por causas de corrupción política, queremos a incompatibilidade de soldos e dietas, queremos acabar coa figura, como se dixen, dos asesores externos, reforzar o papel do funcionario como pedra angular e instrumental do Concello, queremos acabar cos desfases orzamentarios na contratación pública. Como é posible que se licite por un orzamento e se acabe executando por outro? E remato con unha cuestión que pareceme importante que logo pode surdir. Queremos, evidentemente, acabar coa corrupción e con as malas prácticas a través da creación dunha oficina de antifraude municipal. Mais nada, moitas gracias. María Rozas, de Compostela Berta. Buenas tardes a todas e a todos. Moitas gracias polo convite. Compostela Berta creouse co compromiso de abrir o Concello a cidadanía. Somos o resultado de anos de indignación. Entre outras cousas, queremos dar unha resposta á situación de corrupción e á situación de falta de transparencia. Xente farta da corrupción, farta do desmantelamento de servizos públicos básicos, farta do uso da política para o beneficio dos poucos, xuntouse, organizouse para facer unha proposta de goberno dende a maioría e para esa maioría social. Está a transparencia no noso manifesto fundacional, nos nosos principios, a participación democrática tamén, e así estamos a demostrar tamén con feitos. Fixemos unhas primarias abertas, na que escollemos as 15 primeiras persoas da candidatura a as eleccións municipais. O único requisito para presentarse era ser maior de idade e non estar imputado. Fixemos un programa de elaboración colectiva aberto a todo o mundo que quisera facer propostas a través da nosa web e votalas.
E vemos con preocupación que en todas as reunións cos veciños e veciñas vese unha situación de desmantelamento da participación veciñal. Nos pensamos, e así o levamos no programa, que debemos tener un concello aberto e que fomentar esa participación. Levamos no programa medidas de consultas populares, asambleas deliberativas, orzamentos participativos, mas eu creo que non é tanto problema, non é tanto asunto de non contar con órganos ou con consellos para canles de participación, senón que é cuestión de interese. Cuestión de interese por escoitar a veciñanza, por estar convencidas e convencidos de que ninguén mellor que os veciños e as veciñas saben o que se necesita no seu barrio ou parroquia. Pensamos que é necesario, antes de iniciar calquer tipo de proxecto, reunirse cas asociacións de veciños e cas asociacións e colectivos da sociedade civil para saber cales son as súas demandas, para saber, para coñecer con profundidade as súas demandas. Este diálogo debe ser fluido, debe ser permanente no tempo. E para que esta interlocución sexa efectiva, debe facerse desde a transparencia. No noso programa levamos medidas sobre transparencia que van moito máis alá da lei de transparencia que entrou en vigor, que se aprobou en decembro de 2014. Levamos medidas como que as asendas das persoas concelleiras e tamén das persoas que están na oposición sexan públicas, que saibamos con quen se reúnen e que temas tratan, como se fai actualmente na Comisión Europea. Levamos medidas de transparencia de contas, antes ao apuntaban, a Asociación Transparencia Internacional, no seu último estudo sobre gobernos locais, coloca o Concello de Santiago pola cola. Coloca pola cola en temas de transparencia económica e transparencia de contratación de servizos. Nos pensamos que é necesaria unha transparencia de contas. A veciñanza temos dereito a saber en que se gastan os nosos cartos e de onde veñen os nosos ingresos. O orzamento e as contas que xa son públicas por lei deben selo de forma accesible á veciñanza. Os orzamentos non só os definitivos, tamén os provisionais deben estar colgados na página web do Concello para que toda a veciñanza e tamén os colectivos da sociedade civil podan coñecelo e podan facer alegacións sen necesidade de ir ata o Concello, botar ali todo o día mirando o orzamento ou facer un atentado ecoloxista a base de facer fotocopias. É necesario unha transparencia nas contas, é necesaria tamén unha transparencia e un seguimento do control das promesas que se fan, da execución orzamentaria. Na actualidade, no orzamento do 2014, no orzamento de investimentos, só o 20% del foi executado, no orzamento de investimentos do Concello de Santiago. Temos moitas medidas en relación ca transparencia, como poden ser a auditoría da débeda municipal, a auditoría dos contratos de servizos, recuperación do pleno como órgano decisorio do Concello, Oficina de Atención á Participación Cidadá. Son moitas medidas, non dá tempo a mencionadas todas agora, están colgadas na nosa página web, son públicas, a quen queira e teña interese por velas. Eu só quero rematar con que tamén pensamos que é necesario que todas as forzas políticas deben ter un código ético. Nós temos un código ético que tamén está colgado na página web, todo quen queira pode velo. É un código ético bastante extenso e detallado, no que se recollen que é necesario publicar o patrimonio de cargos públicos, controlar as súas variacións durante o cargo, a posibilidade de censura dos cargos por incumprimento do programa ou por mala xestión e a imposibilidade de acceder a cargos de responsabilidade en empresas que foran beneficiarias de contratos do Concello durante 3 anos. E, por suposto, o cese de forma inmediata ante imputación en casos de corrupción. Estas son algunhas das medidas que están recollidas no Código Ético. É moi extenso, xa vos adianto, porque pensamos que é necesario dotar de ética toda a xestión de ben público. Moitas gracias, María. Finalmente, Xosé López, por compromiso e presencia. Bueno, boas noites a todas e a todas. En primeiro lugar, quero darlle os parabéns ao Ateneo, Sociedade Civil de Compostela, por artellar este debate e que darnos voz para poder decir o que pensamos acerca de dos elementos importantes como é a transparencia e a participación.
Compromiso por Galicia fixe unhas primarias abertas onde votaron cerca de 400 personas, das cuales 300 e pico non pertenecían a Compromiso por Galicia e pagando 2 euros para financiar o local. Consecuentemente, para nós isto é algo fundamental e por ese motivo o candidato de Compromiso por Galicia ás eleccións municipais está presente, como non podía ser de outro xeito, no reclamo que fai a cidadanía compostelana, en este caso, a través do Ateneo. Para nós, desde o primeiro momento, queremos manifestar o noso espazo de diálogo en cualquier espazo de proximidade, porque é o que vamos a defender. Estos temas son transversais, non poden ir separados. O que o análisis da transparencia, da corrupción, da participación activa dos ciudadanos. Transparencia e as medidas contra a corrupción non son fermosas verbas. Cualquera de nós podríamos facer unha folla e escribir cantidad de cousas. Ese tempo rematou, penso que a política vai por outro lado e nestes momentos o que van a contar son os feitos, non as verbas fermosas que cada un podamos escribir en cualquier sitio. Nos aspiramos a un concello aberto aos veciños e as veciñas e pensamos que a regeneración democrática das institucións públicas, neste caso do Concello de Santiago, é fundamental e ten que ser un mandato que supoño que irrenunciablemente van a facer os veciños e as veciñas deste Concello o día 24, porque a marca Santiago está tocada. É dicir, Santiago nestes 4 últimos anos pasou o que pasou e non o vou a repetir. Como se fai? Hai normas, hai moitísimas normas. O Código Penal, a Lei de Contratación, dice perfectamente como hai que facer as cousas. Podense retocar algunhas, pero eso está todo feito, o sea, ou polo menos unha parte importante. Aquí o que non pode haber é ambigüedades e nós pensamos que ten que haber non oscurantismo, sino unha claridade absoluta. E nos propoñemos, primeiro, limitación de mandatos a 8 anos nos cargos públicos. Segundo, utilización das novas tecnoloxías, sí, para a transparencia absoluta de todas as contas, de todo o gasto do Concello. A retransmisión dos plenos e colgalo na súa página web. E estou de acordo con Rubén Cela, o que decía nun momento, de adiantalo, pois se non collen no Concello, pois habrá que reformar onde se poden facer os plenos. Por outro lado, é necesario unha información absoluta do gasto e unha obligación a contestar. O Concello ten que ter obligación a contestar os escritos dos ciudadanos ou ben das asociacións. Nos ollamos que gran parte da corrupción tivo a súa culpa en empresas que estiveron concesionarias públicas ou non. E nos propoñemos un plan de rescate dos servicios públicos, instalacións, servizos de limpeza, de agua e formular, en algúns casos, unha xestión mixta. Tamén pedimos unha fiscalización do traballo do Concello a través da participación activa. E a participación activa na toma de decisións. Mirad, o exercicio do poder, decía Bodín, que é o seu control. O poder tende a ser absoluto e para iso ten que ter controles. E os representantes teñen que estar fiscalizados no exercicio do poder e das funcións que teñen polos seus representantes. E a fiscalización do traballo e do desarrollo dun presuposto, nós pensamos que ten que haber 4 controles básicos. O primeiro, político. O control político está legitimado polas urnas. E ese control político son os propios partidos que están representados e legitimados, repito, por las urnas, o que teñen que facelo. E para eso nos crearemos a figura dos portavoces da oposición. Que quere decir eso? Quere decir que toda a información, todos os documentos que teñen que ser para ir a un pleno, teñen que ter en forma e en tempo entregados os portavoces da oposición, para que fiscalicen o traballo. O segundo punto sería que os órganos de participación global dos concellos. Global entendido dun xeito transversal. Eso quere decir consellos consultivos sectoriais e consellos veciñais, pero con poder preceptivo. É dicir, que non señan como ata agora, como está no regulamento, e foi un avance no seu momento, sino que sea preceptivo consultalos para tomar decisións. O terceiro é unha cousa que a nos parece fundamental, e que son os distritos de mellora da participación ciudadana. Que quere decir eso? Quere decir que funcionan como un consorcio, donde van a estar os veciños, donde van a estar os comerciantes e donde va a estar a institución pública, neste caso a política, que é a administración. E para qué?
pois para que esas voces e esas actuacións que habería que facer en cualquier tipo, nun barrio, nunha parroquia, nunha estrada, pois seña a través desos consorcios os que teñan que resolver. Aí podemos entrar nos orzamentos participativos, que é unha figura que, bueno, desde Porto Alegre vense desenvolvendo. E por último, o cuarto, que a nos parece importante, é a iniciativa popular. Os veciños teñen que ter iniciativa popular para, en determinadas actuacións, poder tomar decisións. Iso habrá que regulalo. E como non temos moito tempo, tampouco vamos a saber como regulalo. E por último, directamente, as veciñas e os veciños, a través da consulta sobre investimentos, nos catalogamos, estamos abertos a que poidan ser de outro sitio, catalogamos en 150.000 euros, 100.000, 200.000, eso, estamos abertos. Pero en esas cantidades e en ese toma de decisión, pois nos pensamos que os veciños teñen que ser consultados e para eso haberá que construir un regulamento desa consulta. Estamos, e remato, ante un gran cambio no método de facer unha nova política. E esa política non se debe facer con verbas fermosas, repito, sino dándolle realmente o protagonismo con mecanismos e con accións concretas aos ciudadanos e as ciudadanas. Moitas gracias. Bueno, unha vez que todas as forzas políticas xa se manifestaron sobre estes dous temas que son o obxecto de debate, compre ahora que as entidades cívicas pues, teñan a palabra e, por lo tanto, pues, primeiro saudar a presencia de Miguel Ángel López, directivo da Real Sociedade Económica de Amigos do País. Bueno, podedes directamente, mudamos a voz ou intervires directamente. Por orden alfabético, ya que no participamos en las instituciones, como participabas antes. Puede ser. Vamos a ver, entonces... ¿Tienes alguna cuestión como Real Sociedade Económica? ¿Tienes alguna pregunta? Bueno, primero felicitar por la organización de este foro, que me parece muy acertado y me parece muy necesario. Y desde luego felicitar a todas las entidades y a todos los políticos de entidades que evidentemente se pongan la transparencia y el control de moda, ¿no? Porque llevamos tanto tiempo en que bla, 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 y al final nada más que bla, bla. Y ahora de repente pues todo se pone de moda, todo va a ser controlado, todo va a ser transparente, todo va a ser... Y no sé lo que tenemos que creer mucho más, porque bueno, yo a pesar de mi edad me congratulo de todavía ser ingenuo y creer en las personas, y aquí estoy, ¿no? Porque si no, no estaría, evidentemente. Y quiero seguir creyendo en eso, lo que pasa es que no me dan evidentemente muchas facilidades para ser crédulo, y la verdad, bueno, espero, a pesar de todo, y con la participación de la gente, la prueba es lo que hay aquí, ¿no? Está agotado, es que hay interés por los temas, pues logremos hacer un país un poco más presentable, ¿no? Y sobre todo una ciudad. Olvidémonos del país, que es una cosa que nos desborda totalmente, pero lo que no nos tiene que desbordar es la ciudad en que vivimos, que es una ciudad tan importante, que es, digamos, la punta de lanza de una región, Galicia, ¿no? Con todas, yo no voy a hablar ahora de Santiago, porque creo que la mente de cualquiera está. Y dentro de ese Santiago yo verdaderamente estoy muy preocupado, sobre todo por la zona en que vivo en el casco viejo, y que se está produciendo una desertización verdaderamente tremenda y que por lo menos que sean claros los políticos respecto de lo que quieren hacer y que se dejen de prometer y evidentemente esa transparencia sea real y ese control sea real. Bueno, muchas gracias. Gracias. Sí, María. Yo lo que decía Miguel agora mesmo do casco histórico, a min tócame falar do casco histórico, entón eu, bueno, considero que os canles de participación son bastante mellorables, as instancias ás veces non se contestan, agora vemos que hai APPs, ben, pero se a instancia metida por registro non xa do propio Concello, senón da Xunta, non se contesta, pois bueno, é bastante desazonante. E logo escoitei a varios dos candidatos falar da gobernanza, é moi interesante. No outro día no Fórum Europa, Francisco Reyes cuantificou e dixo que o 20% do orzamento
el consideraba que o poría a disposición das asociacións de veciños para que eles ordenasen as súas prioridades, porque nós no casco histórico consideramos que hai moitas inversións que ni se consultan e nos incluso rexeitamos. Hai inversións que se fixeron no casco histórico que nós non queríamos como asociación que se fixeron, pero se fixeron. Entón, bueno, a gobernanza moi interesante, hai que cuantificala, e logo o que ocorre é que se non existen asociacións de veciños, o que de feito sucede é que os lobbies de presión, os lobbies de intereses empresariais, ou do tipo que sexa, pois ao final gañan. Entón, claro, nese equilibrio precario, os veciños temos moito que decir, entón temos que, bueno, mentalizarnos de que temos que asociarnos e que temos que participar. Gracias. Rodín, a asociación de periodistas de Santiago. De periodistas de Santiago, formo parte da plataforma pola transparencia en Compostela, que estamos aquí os representantes casi todos. Bueno, eu o que vou falar aquí, eu creo que calquera de nós suscribimos todas estas propostas que aparecen tanto nos programas electorais de distintos partidos como nos propios documentos fundacionais ou manifestos de algunos. Eu creo que todo isto que hoxe vemos como novidade, pois de ser de ter unha democracia con un funcionamento normal, un sistema democrático normal, non estaríamos falando deso, o sea, todo o mundo estaría xa asumindo esta historia. O tema da transparencia é unha cousa relativamente nova en España, non? Porque cando hai outros países xa que incorporan ese principio de transparencia desde hai anos, digo, os países nórdicos, por exemplo, os Estados Unidos. Nós estamos agora empezando co tema da transparencia, cando debera ser unha cousa normal. Isto quere decir que a nosa democracia é unha democracia moi en precario, como se está vendo. Eu quería decir tamén que falar un pouco de como se forma este movimento de cidades cidadáns que é a plataforma pola transparencia en Compostela. Eu creo que ven dada por a situación do Concello, que é unha situación verdadeiramente penosa nos últimos tempos, e que deu unha imaxe bastante deplorable de Santiago. Un pouco, eso foi o que nos moveu a facer esta historia. Eu, por o que vexo aquí, hai un propósito de emenda por os partidos que están no goberno, por lo menos en teoría, e os novos que non están, xa incorporan estas propostas. Eu, sobre isto, diría o que dixo, suscribo todo o que dixo o representante de Cidadáns, que di que unha interpretación correcta da Constitución evitaría todo isto. Temos que volver outra vez ao principio. Por lo demais, quería facer alguna... Vamos a ver. Hai alguén que dixo que a transparencia non é unha avalancha de información, que non debe ser unha avalancha de información, un montón de información publicado todo, creo que foi Cela, non? Eu estou de acordo, a transparencia é dar conta das situacións políticas e administrativas, de explicar por que se fan, por que se fan as cousas, e que o cidadano o entenda, porque claro, se publicaron moitas cousas en plano inintelixible, pois entonces non chegamos a nada. As canles de participación cidadana, que tamén alguén o dixo, que non sei quen, non sei se foi Compostela Aberta, que son moi limitadas, en que o cidadán é alleo ás decisións dos poderes públicos que lle afectan, as decisións que lle afectan. Entonces, eu creo que todos levan esa proposta de aumentar as canles de participación e potenciar as canles de participación, a ver se de participación cidadana. Máis cousas... Para destacar, hai aquí unha cosa que me chama a atención, que é unha lei de protección al denunciante de un caso de corrupción, que creo que era unha proposta do PSOE. Gustaríame saber un pouco máis de que vai esa historia.
Vale, logo despois Vale. pasamos ao seguinte. Por último, eu creo que máis ou menos é o que todo Bueno, pois eu... Asociación Cultural do Galo. Sí, en parte do Galo, pois a verdade é que temos moitísima actividade como para ter que andar dedicándonos a propoñer, a facer propostas de como solucionar a corrupción neste país. A verdade, como asociación cultural nos queda o tema un pouquinho fora de vías e sí que creemos que a solución ten que vir no propio ordenamento institucional, é dicir, ten que haber unhas estruturas de control, de inspección, etc., que estén de serie nas propias administracións e que quen entre por ali pois xa son as persoas coa suficiente independencia como para actuar e inspeccionar o que teñan que inspeccionar. O que sí nos parece máis importante é falar do tema da participación, porque nestes últimos 4 anos, pois ademais de pasar por todo o que se pasou aquí nesta cidade, pois se aprobou algunha normativa que dificulta bastante o traballo das asociacións culturais, sociais, etc. Estou falando, pois, por exemplo, da normativa de utilización da vía pública, en teoría unha normativa que se iba a utilizar para restringir a actividade comercial na rúa, a utilización do ben público para o beneficio privado e que se está utilizando para dificultar a realización de actividades sociais e culturais. Por exemplo, unha cousa tan básica como poñer unha mesa para recoller sinaturas para unha determinada cuestión, pois necesita un permiso municipal para un dereito fundamental, como é recoller a opinión dos cidadáns. En ese tema da normativa, pois, no seu momento, pois, desde o Galo, conseguimos impulsar unha plataforma con máis de 30 colectivos de todo tipo, asociacións veciñais, culturais, sindicatos e incluso partidos da oposición que se sumaron a esta reivindicación e quedou en nada. É dicir, en teoría sí que se eliminaron algún punto no que explícitamente se prohibían determinados usos, pero na práctica, pois, por exemplo, as manifestacións que convoca o Galo como organización que fai parte de Queremos Galego, pois se encontra continuamente con trabas administrativas de que non se pode poñer pois unha megafonía, non podemos enchufar da luz eléctrica, etc. Cousas que ademais despois judicialmente acaban botándose por terra, pero claro, xa a auga pasada, onde xa non podemos usar a luz, etc. Entón, si queremos chamar a atención a este respecto por varios motivos e eu creo que sentados nesta mesa tamén o podemos ver. Non existe un divorcio entre asociacións sociais e asociacións políticas, ou polo menos non se debería haber non teñen que ver desde os partidos políticos como un competidor ou como uns enemigos, porque ao final despois se pode ver pois que hai antigos cargos políticos que pasan a asociacións de todo tipo, se sean veciñais, culturais, etc. E cando chegan as eleccións, pois todos os partidos pois van a buscar a distintas asociacións que lles den pois unha apariencia de pluralidade, etc. Porque ao final nas asociacións entramos casi todas as persoas, é a primeira experiencia donde collemos un mínimo de cultura democrática, onde un ten que discutir con unha persona coa que non está de acordo, pero coa que comparte uns objetivos, uns fins, etc. E creemos que, por eso, é dicir, as asociacións, pois igual que os partidos, teñen que ter voz para dentro das institucións, con organismos definidos o efecto, donde a participación non sexa unha optativa, senón unha prerrogativa,
bueno, pois sobre todo haxa unha continuidade e haxa un mínimo de comprensión as propostas que se fan e as problemáticas que se teñen, porque non é só a asociación, non é só importante o traballo de poñer unha mesa na rúa para pedir sinaturas, senón que é importante o traballo de implicación social, o traballo de poñer a persoas na rúa a pedir sinaturas. Non é o feito en sí de que alguén asine, senón é a persona que está detrás desa mesa participando socialmente, implicándose socialmente para mellorar o que a súa cidade. Entón, nos queremos chamar a atención sobre ese tema para bueno, pues, como medida concreta, si queremos pedir esa derogación ou unha reforma radical desa normativa de ocupación de espacios públicos, que é un problema diario para o traballo das asociacións nesta cidade. Sí, buenas tardes. Bueno, yo estoy aquí en mi condición de portavoz del Foro Cívico. Realmente nosotros no somos una asociación ni somos un colegio, sino precisamente un punto de encuentro. Pretendemos ser un punto de encuentro para la participación. Estaba escuchando tanto a los portavoces políticos como a varios que están en la mesa y me lleva a hacer una reflexión que hacemos de vez en cuando en el foro. La participación efectivamente es esencial para la vida democrática, es esencial para la vida de la ciudad. Y la participación, decía alguien aquí, dice, tiene que ser a nivel individual y también a nivel colectivo. Pero tenemos un problema, y es que la participación debe ser con la finalidad de sumar y de empujar. Alguien dijo por aquí que había 600 asociaciones en el censo del concello, no sé quién de vosotros lo comentó. Esto habría que sumarle más costos profesionales, poblaciones. Existen muchísimos cauces de participación, no es que sea malo, pero sí nos habla, como siempre, de un problema que tenemos en nuestra ciudadanía, que es la dispersión de los esfuerzos. Entonces, por eso probablemente un buen día nos sentamos a la luz de mesa y pensamos que es necesario que esas asociaciones, esas corporaciones tengan un punto de encuentro para hablar de los problemas que nos unen, de las cosas que debemos de solucionar. Y por eso yo creo y quiero llamar la atención aquí de que participar es imprescindible para esta democracia, pero sumar, empujar, es la única forma de que pueda crecer la ciudad. La ciudad y la participación no empiezan ni acaban en Rasoy. La ciudad y la participación se extienden, ni siquiera acaban en el Puente de la Rocha. Pretendemos que se extiendan más allá. Entonces yo quiero llamar la atención de todos, sobre todo de vosotros que estéis planteando vuestras candidaturas a liderar nuestra ciudad. Y creo que es imprescindible que exista gente como ellos dispuestos a dar un paso adelante y liderar nuestra ciudad, hacerse portavoz y eco de nuestras preocupaciones y de nuestras esperanzas, de nuestros intereses. Y ahí es donde creo que tenemos que estar. A mí me gusta y me gustaría disponer de los presupuestos municipales colgados en una web, no temporalmente, sino de forma permanente, para poder analizarlos tranquilamente cuando me hace falta o cuando me parece oportuno. Eso no impide que el responsable tenga que evaluar su gestión y decir el por qué sí y el por qué no se ha cumplido en determinados aspectos. Ninguna de las dos cosas es excluyente, sino todo lo contrario. Sabemos que el poder necesita control, porque está integrado y ejecutado por humanos, no comodidad. Lo que nosotros planteamos normalmente suele ser incómodo, pero es necesario. Yo creo que ahí es donde tenemos que trabajar. Existe dentro del foro una preocupación tremenda por la transparencia. ¿Cómo no vamos a tener preocupación por la transparencia? De cualquiera. Las normas son más que suficientes. Decía Javier, ¿hace falta voluntad? Claro que hace falta voluntad. Evidentemente, hace falta voluntad para que las cosas se cumplan. Sabemos que las normas dicen lo que dicen, pero el poder trabaja paulatinamente una parte de él para cercenar esos campos de transparencia y esos corsés que pueden impedir controlar. Bien, eso va a estar ahí, tenemos que luchar contra ello, va a estar ahí. No debemos dedicarle más que el esfuerzo necesario a un instrumento de la transparencia o el esfuerzo necesario a un instrumento de la participación. Pero yo os llamo
llamo para que os preocupéis de nuestras infraestructuras, de los ciudadanos, de la Universidad de Santiago. Y cuando hablo de la universidad no hablo solo de la academia, hablo de los estudiantes universitarios que viven en Santiago y tienen que venir a Santiago y seguir viviendo en Santiago. Estas son las cosas que nos preocupan en el foro. En el foro pretendemos escuchar y ser amplificadores de estos problemas y queremos trasladarlos. Ser transparentes, imprescindible. Dejarnos participar, evidentemente, a lo largo de toda la legislatura. No os acordéis de nosotros solo cuando estuve. Pero establezcamos mecanismos que sean realmente eficaces en esa participación. Y esos mecanismos deben de pasar por utilizar las nuevas tecnologías de forma libre. Sabemos que es bastante engorroso cuando uno pone una web a funcionar o un correo electrónico, se llena. Y tamizar esa cantidad de opiniones se convierte en un problema. Responder a esa cantidad de preguntas se convierte en un problema. Bueno, os invito a que pongáis vuestra inteligencia al servicio de ese problema y busquemos mecanismos que permitan dar respuesta a esa lluvia de preguntas o a esa lluvia de comentarios, que los hay. Hoy, gracias a Dios, la electrónica nos permite reconducir las cosas y ser capaces de responder individualmente o cuando menos colectivamente. Yo creo que ahí es donde tenemos que estar. Y mi finalidad hoy aquí simplemente era deciros a todos que me gustaría que los partidos políticos de vez en cuando también se pasaran por el foro o por cualquier otra institución de Santiago a opinar los viernes o los jueves, cualquier día de la semana, sobre cualquier cosa que sabéis que nos preocupa. Y no esperéis a que os llamen o a que el problema esté en bares. Ahora mismo tenemos problemas suficientes y os invito a ello. Alguien dijo aquí que el Concello tiene una web donde podemos meter en tiempo real la queja sobre los problemas eléctricos. Y además, eso va al concesionario del servicio para que no te las metan. Me parece perfecto, pero eso se puede multiplicar para cualquiera de los sectores de actividad o cualquiera de las cuestiones que os planteéis. Está ahí en nuestra disposición. Simplemente es cuestión de propiciar. Esto será la gestión diaria. Pero yo os llamo también a la gestión de las cuestiones que son grandes para la ciudad. Y me gustaría que algún día consigamos que cuando tengamos un problema en el que todos coincidimos, todos los grupos políticos seamos capaces de decir, este es nuestro problema, vamos a empujarlo, como pasa en otras ciudades de nuestro entorno, donde las cuestiones de la ciudad son compartidas y no son motivo de controversia interna, sino de empuje hacia afuera. Gracias por invitarnos hasta hoy. Gracias. Emilio. Pues muy buenas tardes y en principio sumarme un poco ya a los reconocimientos que usted ha tenido por haber llevado a cabo esta iniciativa. Yo estoy seguro que después viendo un poco lo que es el auditorio no va a ser el último. Yo creo que no. Bien, pues yendo un poco al caso y verificando un poco lo que veo en la mesa, me da la impresión hace rato que parecía que en el momento que nos encuentran que había una serie de candidatos que se someten a la consideración de un tribunal. Yo creo, hombre, eso que no es así. Aquí y nada que escenifique a lo mejor lo que es la fotografía, unos frente a otros. Yo creo que la ciudad es algo que es común a todos y que aquí no estamos para enfrentarnos, sino para sumar, como muy bien apuntaba Carlos, en pro de algo que es común a todos, que es la ciudad. La idea de esta jornada era canales de participación y transparencia. Los canales de participación, efectivamente, tan deficientes y tan necesarios, yo creo que no es cosa de leyes, es cosa de voluntad política. De manera de que nos tengan las instituciones voluntad política por un lado, para que se lleve a efecto, y compromiso social por otro, de poder llevarlo a cabo. Porque hay que decir también que históricamente Santiago de Compostela, yo no sé si es algo que hay en el aire, pero que socialmente está sumamente desestructurada. Se organiza a nivel de agrupaciones, de asociaciones, pero después para dar un paso al frente en defensa de algo que no es común a todos, que es la ciudad, ahí nos perdemos. Y no simplemente nos limitamos a cabrearnos de vez en cuando en el bar tomando un café con un amigo, se va el amigo, terminamos el café y se acabó el café. Yo creo que esto hay que ser capaz de dar una vuelta, ser capaz de hacer un llamamiento al conjunto de la sociedad civil, por denominarlo de alguna forma, porque la sociedad somos todos, pero para ser capaces de unirnos en una voz que sea común y para defender aquello y luchar por aquello que es común a todos. En definitiva es, repito una vez más, lo diré 1000 veces, Santiago de Compostela. Para eso, lógicamente, Santiago de Compostela necesita un liderazgo. Yo entiendo que un liderazgo tiene que venir precisamente desde el poder político y de la institución municipal. Debiera ser.
para que así poder aglutinar al conjunto de la sociedad y que la sociedad pudiera sumar esfuerzos precisamente en esa línea. Yo en este caso, bueno, no puedo dejar de suscribir lo que comentó Carlos y también añadir una cosa más. Santiago de Compostela es una ciudad relativamente pequeña. Efectivamente, nació una organización que aglutina al orden de 20 organizaciones, que es el Foro Cívico. Es un foro abierto, es abierto, nació en torno a la Cámara de Comercio, que aquí está su presencia, es donde se desarrolla. Y lo que yo creo es que no hace falta 7 foros cívicos. Con uno que haya es suficiente, siempre y cuando sea capaz de cumplir aquellos objetivos que realmente tiene que cumplir. Pero de repente pasamos también a lo que forma parte de nuestra cultura, de la nada al todo. ¿Y por qué en lugar de uno y trabajar todos en una dirección aparecen 3, 4, 5, ya no sé cuántos? Y resulta, yo no sé, yo creo que es consecuencia de egos que necesitamos todavía mantener, no sé si tarjetas de visita que necesitamos pues rellenar, etcétera, etcétera, pero que todos esos pasos y esas iniciativas van en detrimento de lo que muy bien pudiera ser esa suma de la sociedad en su conjunto en favor de lo que nos acomoda a todos, que es la ciudad. Después hablamos de transparencia y medidas anticorrupción. Bien, esto os lo digo. ¿Cómo va a acabar la ley de transparencia con la corrupción? La ley de transparencia analizada, lo mismo que otras que a lo largo de estos años vinieron haciéndose contra la corrupción, te paras un poco detenidamente a verla y dices, es una ley para justificar que hacemos algo y que todo sigue igual. Dejémonos de historias, vamos a ser serios y vamos a trabajar. Si realmente queremos acabar con esto, pues vamos a trabajar en serio con ello. Pero en definitiva es de lo que se trata. Yo si tuviste ocasión de echarle un vistazo, a raíz de que nació Compostela Transparente, de la cual formamos parte, y vemos esto y dice, bueno, pero esto, bien, muy bien, el documento, hacemos, ¿qué hacemos? Nada. Hacemos, colgamos papelitos para que todo siga igual. Bien, perfecto. Leyes. Mira, esto, como decía antes, no es cuestión de leyes, es cuestión de voluntad. Yo cuando escucho a lo mejor al final de una legislatura se hace balance y dice, hemos elaborado 1.700 leyes. A mí eso me sonroja. Digo, si ese es el balance que me presentáis, a mí hazme media docena, claras, concretas y de obligado cumplimiento, y por extensión, sé tú el primero en cumplirlas. Porque no es la primera vez que quien hace la ley es quien primero la incumple. A los hechos me remito. Entonces, no es cuestión de leyes, es cuestión, y si tenemos precisamente hay una constitución que acaba de ser expuesta, ¿quién la elaboró? ¿Quién la hizo? ¿Por qué no la respetan? ¿Por qué no hacen que se cumpla? ¿Qué hacemos y el resto qué hacemos? Pues yo creo que es el momento, y la situación es difícil como la que estamos viviendo, un momento muy apropiado para dar un paso al frente y decir, bueno, vamos a trabajar todos por darle una vuelta a esto. No puede ser. Y también escuchaba el caso de los regalos. Mira, vamos a ver. Los regalos no es el problema. A mí me preocupa poco. Es más, si yo quiero hacer un regalo a una persona me lo quiere hacer a mí, pues ¿qué problema hay porque me haga un regalo? Otra cosa muy distinta es que se haga una prebenda, un regalo, a cambio de o como consecuencia de haber hecho A. Eso es distinto. Y eso sí se combate precisamente, a lo mejor, con una transparencia clara y de seguimiento. No precisamente con regalos. A mí me parece perfecto que se hagan regalos a la gente, eso no pasa nada. Escuché no hace mucho que no se podían obtener regalos por encima, creo que eran de 200 euros. Digo una cantidad así al todo, ¿no? O sea, por encima de 200 no, pero 3 de 80 sí. Es decir, leyes, normas, ¿para qué? Justificar que hacemos algo y que todo siga igual. Bueno, yo creo que vamos a ver, tenemos que ser un poco serios y tenemos que asumir compromisos todos, cada uno tiene la parte que nos corresponde, para empezar a trabajar por esto y dar un paso al frente. No sigo. Paro aquí. Una cosa solo, Pacho, que sí quiero decir a todos los candidatos. Los programas son un conjunto de compromisos que asumen las distintas candidaturas con la ciudadanía. Es así, ¿no? Pues yo quiero escuchar de todos y cada uno que el incumplimiento de ellos a mitad de legislatura, pongo por ejemplo, evaluación, y si no se cumple, división inmediata. Quiero escuchar. Vamos a ver ahora, a raíz de este primer grupo de intervenciones de las entidades cívicas, vamos a dar 2 minutos para que las distintas fuerzas políticas podan facer alguna precisión, intervención ou aclaración do que se pediron. E logo despois abrimos o turno de preguntas, me parece que o resto dos cidadáns para que poidan establecer, vale? Que non era miña intención non era intervenir, porque estaba dentro do foro cívico,
Pero algo aquí, algo que me gustaría logo poder intervenir. Gracias. Bueno, primeiro, enhorabuena a todos polas exposicións. E segundo, é dicir, houve aquí un momento determinado de que se dixo de que as participacións, é dicir, os intereses dos veciños, a cidade de Santiago é unha cidade moi complicada. Estamos agora mismo intereses dos ciudadanos de Santiago. Hai veces que temos algúns conflitos menores, pero temos algúns conflitos que efectivamente hai que regularlos e hai que teñen que estar regulados adecuadamente, que pois o comercio, o ocio de Santiago e a veciñanza. Aí temos aí a nivel da propia ciudad, temos aí un pequeno conflito que efectivamente hai que, creo que hai que tratar de solucionalo, me refero eu, entre as partes, para que non sea un problema, me refero eu de que o ocio molesta o veciño non pode dormir polo ocio. Eu creo que ese é un tema importante de futuro. Non os locales teñen que estar, o comercio ten que cumplir as súas normas, pero hai outras cousas detrás, non vamos ahora aquí a falar delas, pero... Gracias, Jesús. Entonces, bueno, quen pida a palabra das distintas forzas para intervir en función do que alcance. Aquí primeiro para atender esto, pero 2 minutos a cada uno. 2 minutos. Brevemente, respecto á Lei de Protección do Denunciante de Corrupción, un compromiso que adquiriu o Partido Socialista con Transparencia Internacional e que consiste basicamente precisamente que unha persoa que teña coñecemento de calquera feito delictivo ou que pudera ser delictivo en relación á corrupción, malversación de fondos, etc., teña garantida certa protección sobre a súa identidade, etc., para non verse sometido a ningún tipo de presión. É unha figura como os dos testigos protegidos, por decirlo de un xeito, pero que este expresamente prevista para estes casos. Nos últimos tempos, nos medios de comunicación, moitas tramas, por desgracia, de corrupción, malversación, non é extraño que se hayan tamén persoas que denunciaron que se viron perxudicadas por esa denuncia. Trátase de evitar isto. Non é nada... Preguntabacho porque pensei que iba dirixida aos funcionarios, nada máis. Non. Calquera persoa, sexa funcionario ou non sexa funcionario. É unha matización respecto aos regalos. Vamos a ver. Do que se trata é de que se eu non recibía determinados tipos de regalos non sendo concelleiro, non os baxa a empezar a recibir sendo concelleiro. Coido que hai unha diferencia fundamental. Evidentemente, a miña dona pode seguir regalándome libros ou corbatas ou o que sexa. O que se trata é precisamente evitar certas cuestións que poden dar a entender outras cousas como corruptelas, etc. Non é outro tema. Rubén, perdona. Rubén. O Javier. Vamos a ver, eu por matizar algunhas cuestións. Vamos a ver, eu cando antes decía que transparencia non é dar toda unha fervenza de información de golpe, digo por unha cuestión. Eu sou licenciado en Económicas, teño un posgrado de especialización en Dereito Tributario e hai veces que cando teño que estudiar a liquidación do Concello o Parlamento hai cousas que non entendo. Entón, eu o que entendo é que ten que ser unha información que entenda meu pai, que é fruteiro que non ten estudos. Entón, o meu pai, se dan un PDF como nos dan a nós, o orzamento do Concello de liquidación, non o vai abrir. Se o meu pai, alguén lle explica que estes señores tiveron máis de 30 millóns de euros o ano pasado para executar en obras na cidade e que só foron capaces de executar 6,7, é dicir, que un orzamento do capítulo 6 de investimentos pois só executaron o 21,32%, é dicir, se alguén ao meu pai lle di mira, o Partido Popular de cada 100 euros que tivo para arranxar a cidade deixou sin executar 80 e non por aforrar, senón por incompetencia. Eso o meu pai entende. Eso é transparencia. Eso é transparencia. Outro non necesariamente. Despois, claro, novas tecnoloxías, un app para mandar denuncia de non sei que te resolven, outro día escoitaba o alcalde en 72 horas. Claro, pero é que a cidade nunca estivo peor. É que nunca estivo peor. Onte, por desgracia, vindo só do tanatorio hasta o centro da cidade, do Cruceiro da Coruña, Brielo, que hai fochancas que levan 3 anos e que son auténticos cárceres, non?
Entón, que me ven a vender ahora unha Smart City, ciudad inteligente, non sei que, si son incapaces de mantela limpa, de manter os xardíns como sempre estiveron, de manter as rúas, as beiras rúas, as calzadas, o mobiliario urbano nunhas condicións mínimas. Bueno, pois non é moi creíble, non? Comentaba de Miro, comentabas ti, comentaba máis xente, o tema da vontade política, para mí, claro, é dicir, claro, a Constitución Española di que todo cidadán do Estado español ten dereito a unha vivenda digna, claro, e tamén di que vivimos nun estado confesional, di moitas cousas a Constitución, claro, non? A cuestión é a aplicación e a vontade de aplicar as normas, que a propia norma que ten o seu Concello se podían facer moitas cousas de xeito diferente. O regulamento do Concello di que é obrigatorio, non é potestativo facer un debate do Estado municipio. Unha cuestión, a máis pancho. Unha última cuestión. Eu creo que hai un tema que sigue sin salir demasiado aquí na mesa, para mí é o crucial, que é a loita contra a corrupción. Hai corrupción porque hai diñeiro por medio. Porque hai diñeiro por medio. Diñeiro e postos de traballo. Entón, ou se actúa neso ou non se actúa contra a corrupción. Onde está a corrupción? A corrupción está en que se eu privatizo un servicio público, para acceder a traballar a coajes non fai falta sacar unha oposición. Accédese de outra maneira, non? O problema é cando eu licito determinado tipo de servicio e o día seguinte de adxudicar non hai ningún control sobre ese servicio. E hai outro tipo de prestación por esa adxudicación. Entón, mentre non se queira actuar sobre iso, mentre non se queira meter iso, pois vai a seguir habendo corrupción, porque xente disposta a roubar ou no pasado, aínda no presente e agora no futuro. Entón, o que terá que haber é unha conciencia cívica de todos, a propia sociedade ten que ser menos permisiva da propia corrupción, porque o problema é que moitas veces a propia sociedade é cómplice por pasividade, porque a pasividade tamén nos fai cómplices, a todos, non? Entón, eu creo que ten que haber, desde logo, tolerancia cero contra a corrupción, ten que haber unha normativa, xa existe, eu creo que ten que haber unha vigilancia do seu cumprimento moito máis estricta, pero sobre todo, no que ten que ver ca contratación pública, ten que haber unha revisión a fondo do que pasa. E eu digo que non chega con cumprir a lei, non chega con cumprir a lei. Eu propoño unha cousa, puxémola moitas veces, a lei de contratos públicos di que un negociado sin publicidade, pois o que ten que facer o Concello exclusivamente é pedir unha oferta a 3 empresas, as que queiran. Eu digo que eso non ten que ser así, aínda que a lei o permita. Publique no perfil do contratante e que se presenten todas as empresas que se queran presentar, cos mesmos requisitos, pero fago público, aínda que a lei non obligue. E o mismo incluso cos contratos menores, non? E desde logo a municipalización de determinados servicios. Gracias. Agostinho. Trouxe a Constitución precisamente para demostrar que está manoseada desde fai moito tempo, manoseada e preterida, aí olvidada, justamente para demostrar que efectivamente non hai vontade de cumprimento das leis, que hai moitas leis. Eu vou poñer unha demostración de que non hai vontade política de cumprimento das leis. Temos basicamente 3 leis de transparencia e de boas prácticas administrativas e democráticas. A Lei Autonómica de 2006, a Lei Nacional de 2013 e a Lei de Prevención de Blanqueo de Capitais do ano 2013. Pois ben, transcurriron 16 meses desde a publicación da Lei de Transparencia Estatal e 4 meses de entrada en vigor dos seus títulos primeiro e terceiro. Bueno, pois, hoxe mesmo, se un entra na página web do Concello de Santiago de Compostela e va a pestaña de Transparencia e Actividade Pública, pon en construcción. Isto é inadmisible. Inadmisible porque tiveron moito tempo, non só dende a entrada en vigor, senón dende a publicación da lei para saber o que tiñan que poñer nesa pestaña de Transparencia e Actividade Pública. Esta é a demostración da falta de vontade política, da falta de vontade das administracións dos poderes públicos de ser verdadeiramente transparentes e cristalinos. O diagnóstico sabémoslo todos. O pronóstico sabémoslo todos. O pronóstico neste momento é crítico con respecto á transparencia aos canales de participación administrativa dos cidadáns nos asuntos públicos. O principal é dar resposta ao tratamento. Cidadáns ven aquí a dar solucións, non a expoñer os diagnósticos nin os pronósticos. E, por exemplo, se me ocurre, están a falar de aquí, que hai unha certa renuencia, creo que foi a representante do Cascovello, e unha certa resistencia do Concello, deste Concello, de moitos concellos, a respostar ás solicitudes, ás esperanzas, ás peticións e ás reivindicacións dos cidadáns. E se me ocurre a min, é unha boa fórmula para resolver isto. A publicación desas solicitudes, sin o nome do solicitante, pero co número de registro, da data e da hora, e do nivel de cumprimento do Concello a nesa resposta que é obrigada por parte da administración. Esa é a fórmula para que os cidadáns poidan denunciar que efectivamente
non se está dando resposta ás súas peticións. Falaban aquí que, porque eu falei do divorcio entre a sociedade civil e a administración, pero hai que preguntarse quen se divorciou de quen. Son os poderes públicos, os partidos políticos, os que se divorciaron da sociedade civil, e remato xa. Son os que se divorciaron da sociedade civil, das asociacións e dos vecinos individualmente considerados. Realmente foron os partidos políticos, a clase política e a administración, os poderes públicos, os que se divorciaron das entidades. Por iso nos queremos recuperar justamente ese apegamento e ese achegamento á sociedade civil, e a única maneira é implementar este tipo de fórmulas. Falaban aquí da contratación pública. Hai que acabar cos desfases orzamentarios, porque hai a sospeita que justamente detrás dos desfases orzamentarios está o nido da corrupción e a cuestión nuclear da corrupción. E a fórmula para acabar cos desfases orzamentarios das licitacións é justamente acudir a empresas que elaboren os orzamentos de forma imparcial e obxectiva externas ao Concello para delimitar se efectivamente ese orzamento vai se poder cumprir logo ou vai haber un exceso de orzamentario que é justamente onde pode existir o nido da corrupción. E logo, evidentemente, aquí falouse de unha cuestión que é o cohecho de recibir ou non recibir regalos. Hai un cohecho que se chama de facilitación. E ese cohecho o que persigue é justamente engrasar a maquinaria entre o cidadán e o funcionario ou o representante público ou o político. E dar primeiro para engrasar ese amiguismo e logo que, a mellor, provocar a tentación. Por eso nos decíamos que unha das propostas de Cidadáns é justamente inmunizar, blindar dentro da propia administración aos funcionarios fronte a todos esos que pretenden engrasar a maquinaria administrativa en propio provecho personal. E logo, se queremos, se temos tempo, introduciríamos algún elemento para o debate. María e logo despois unha. Eu comparto a visión, a preocupación de que é necesario que haxa reunións previas cos veciños, cas asociacións, coa sociedade civil, antes de iniciar calquera proxecto, para coñecer as súas demandas, senón despois pasa o que se aconteceu en varias ocasións no Concello de Santiago, que se inician obras que son innecesarias, que non existía demandas por parte da veciñanza, e que, dependendo se a asociación de veciños ou colectivo ten poder de presión ou non, pois vanse variando, como vimos, pois ao final acaban con 3 proxectos, 4 proxectos diferentes ao proxecto inicial. Comparto totalmente esa preocupación. Comparto tamén que a lei de transparencia que entrou en vigor non é a lei de transparencia que necesitamos, ten moitas carencias. E chega tarde. Hai outros países do norte de Europa que teñen unha lei de transparencia deste estilo fai, por lo menos 3 séculos. Estamos falando de fai moito tempo. Chega tarde e hai que desenvolver e que ir máis alá. Ao que comentabas antes de que o programa debe ser un compromiso para os candidatos e candidatas que se presentan, nós tamén pensamos isto, e así o recollemos, está no noso código ético. O leo, simplemente se remato con isto, no noso código ético, no punto 1.6 di aceptar a censura e revogación, no seu caso, de concelleiros e concelleiras por mala xestión ou por incumprimento non justificado do programa. Xosé Antonio. Ben, moitas gracias. Primeiro, respondendo as preguntas, Adrián, é certo que a veces hai que facer os estudos e as reivindicacións e escoitarnos os colectivos para poder facer as actuacións. E que iso ten que ser unha nova cultura política para facerlo. E penso que a parte fundamental. Carlos, eu collín a man, cando queiras estou disposto a ir a falar do proxecto de cidade para Compostela e, como digo sempre, dos próximos 20 anos o Foro Cívico. Cando ti queiras, eu, cando o Foro Cívico teña previsto, pois con moitísimo gusto. Edelmiro, nos temos no noso programa que os 2 anos de legislatura faremos unha consulta e unha variación. Aí discrepo con Javier con respecto ás empresas externas, porque as consultorías, se botamos un ollo atrás, vemos que non funcionaron moi ben, non? E que fixeron auditorías que ao mellor era mellor que non as fixeran, non? Porque non salieron moi ben, non? En España, en Galicia, temos constancia de eso.
María, é certo, nos no noso programa levamos, aparte con periodo, con data, 15 días, nos decimos que cualquier escrito de cualquier veciño, cualquier asociación, vai a ter 15 días para ser contestado. E iso ten que ir dentro dun regulamento e dunha ordenanza que fiscalice e que penalice que non se faga. Eu penso que é importante o cumprimento dos programas, é dicir, un contrato. Os que nos presentamos a candidatos de alcaldía e as candidaturas todas, evidentemente, eso que decía Tierno Galván, verdad, de que os programas están para non cumplirse, pero eso que eso rematou. Hoxe temos que ser serios e temos que facer propostas serias, cada un desde a súa perspectiva e desde a súa ideoloxía, pero propostas que sean serias e realizables. Non podemos causarlle máis frustración aos ciudadanos e as ciudadanas. Temos que ser serios no que propoñemos. Por outro lado, vontade política. E que iso é fundamental. En política, a vontade é fundamental. As cousas fanse por vontade política. As leis fanse por vontade, exíslase por vontade política. E as decisións tómanse por vontade política. Nos decimos tamén, falábase do liderazgo. Evidentemente, Santiago perdeu o liderazgo como cidade, pero tamén como capital de Galicia. E iso hai que recuperarlo. E é máis, eu diría, Santiago está perdendo a súa marca. Pero iso hai responsables de que perda a súa marca. E hai que artellar e sumar, que é unha palabra bonita, verdad? Para conseguir que volte a ser a capital de Galicia, formalmente xa o é, pero en todo, e ao mesmo tempo que teña o seu liderazgo. E por iso nos planteamos, e non é momento, unha gran área metropolitana política, xurídica, administrativa e socioeconómica. E por último, eu quero falar da presunción de inocencia e do tema das imputacións e todo eso. Como xurista, gustaríame matizar. Unha cousa é a presunción de inocencia política e outra cousa é a presunción de inocencia xurídica. Son cousas distintas e a veces intentanse mezclar e non deben ser mezcladas. Estamos vendo que un ministro en Alemania ten que dimitir porque copia unha parte dunha tesis doctoral. Bueno, eso ten unha presunción de inocencia xurídica, pero políticamente é reprochable e por eso ten que dimitir. E por último, nos pensamos que a rendición de contas é fundamental e por eso a fiscalización por parte dos representados, dos seus representantes, vai a ser a teima xunto ca planificación e con non ter ocurrencias, porque planificar significa ir ordenando a cidade e dicindo hasta para as fochancas, é dicir, para que non veñan todas xuntas e estemos todos cheos de fochancas, hai que planificar a cidade. E por último, nos pensamos que Santiago ten que convertirse, descentralizarse a súa xestión dende o Concello e por eso apostamos por distritos de cidade que tenemos que ir construindo e vendo en función do que vaya pasando como os vamos a ir. Manuel, rematas ti xa e logo despois abrimos un turno de intervencións para todos. É simplemente para puntualizar unha serie de cousas. Dixo que a lei de transparencia que chegaba tarde, comparto perfectamente que chega tarde, sempre estamos por detrás, como son os países nórdicos, pero o importante é que chegou. Agora o que se trata é de desenrolar a partir de aí, tomar o punto de partida para ir máis aló. Outro aspecto que se fixo aquí referencia ao tema das contratar empresas externas para elaborar orzamentos. No Concello, os orzamentos elaboran os técnicos municipais. Entón, o acudir a unha empresa de carácter externo é algo que, desde o Partido Popular, non compartimos para nada. O tema da página web de transparencia en construcción está en construcción solamente determinados apartados. A página web vaise remodelar entera, vaise levar a cabo que é unha reordenación da mesma. O tema da lei de transparencia refundiuse determinada información que estaba totalmente desperdigada, que era prácticamente, a mí costaba moitísimo encontrar determinada información. Ao principio está se refundindo e aí están desenrolando unha labor moi considerable o que é o Servicio de Atención ao Ciudadano e o Servicio de Informática do Concello, que hai que salientar. Por outro lado, si le comparto con Rubén, que é un gestor relativo a que a sociedade ten que ser menos permisiva coa corrupción, pero entendo que a sociedade non ten que ter ningún tipo de permisividade coa corrupción. É algo que é a miña opinión. E por último, si que Rubén hai que ter en conta unha cousa, cando falas de que os negociados sin publicidade non se publican, tú estás en moitas mesas de contratación e sabes que desde o Departamento de Contratación, cando son os negociados sin publicidade, publicanse no perfil do contratante. O 90 e pico por cero.
No, o 90 e pico por cento, Rubén. E sábelo perfectamente que nunca hai solo 3 ofertas. E hai outro tema que é o tema das contas. As contas están colgadas todas na página web. Son difíciles de entender? Sí, porque eu teño feito de interventor e as contas municipais son moi complexas. E que hai que darse conta tamén de que son contas de todo o concello. O sea, tratar de levar a cabo que sea, facer un resumen desas contas é moi complexo, moi complexo. E aí sí que coincido totalmente con Rubén. Cando nos presentan o mamotreto son as contas municipais, hai que facer previamente un máster para entenderlas, vamos. Pero é que a contabilidade dun concello é bastante complexa. Se un concello gestiona 100 millóns de euros en materia de contabilidade pública, además hai unha serie de instruccións de contabilidade que se están tratando de adaptar cada vez máis a contabilidade privada, establece unha serie de garantías e unha serie de pasos que non teñen nada que ver con a contabilidade privada. O que na contabilidade privada se fai cun asiento de carácter directo, en contabilidade pública leva 4 ou 5 polo medio. Por qué? Porque cada un deses ten que ser fiscalizado por a intervención. Entonces, é moitísimo máis complexo o tema das contas se non se fai un cambio no que é o modelo de contabilidade que poidan ser facilmente asequibles polos ciudadanos. Bueno, vamos a dar entón ahora a voz a todos os asistentes para que podan efectivamente efectuar alguna pregunta concreta tanto aos representantes públicos como as entidades ciudadanas que estén aquí. Non sei se alguén quere facer alguna pregunta. Se non, voulle dar a palabra aquí ao representante da Sociedade Económica de Amigos do País que quería facer alguna matización. Me gustaría hacer un resumen, quizá por deformación profesional, me gustaría hacer un resumen esquemático y yo le pediría a todos los políticos primeramente que se dejen de tanta batería de normas y de códigos éticos. 1, 2, que fuesen serios y honestos y se dedicasen a cumplir las leyes y normas que hay. Y tercero, por favor, cuando alcancen el poder, dejen de levitar y no menosprecien nuestra inteligencia. A ver, Carlos. O fío do comentario que facía ahora respecto da contabilidade concreta, por favor. Todos estamos de acordo nisso, pero é necesario facer un esforzo para que, cando menos, os capítulos esenciais da contabilidade pública se necesen de forma que o poida ver. Paralelamente, presuposto, cando menos eso. É un problema de generar unha rutina de traballo nunha informática que queda de un ano para outro e será, eu creo, un instrumento móvil. Evidentemente, eu podo compartir con vos que habrá que cambiar a forma de presentación formal das contas en muchos aspectos. Bueno, pois, alguén quere facer alguna última pregunta do público? Pois, presidente, se toca aquí clausurar el acta. Naturalmente, quero facer presente aquí a miña reputación como dar Santiagués como membro do Ateneo, que é o que nos convocou aquí hoxe a todos, e que estaría realmente moi ben, moi oportuno para a marcha social da nosa cidade o feito de que isto se repetise con unha certa frecuencia, porque é unha maneira de establecer diálogos de ver onde están aqueles puntos máis importantes para a convivencia e o desarrollo social. Santiago, en efecto, ten que desenvolverse moito porque estuvo nunha fase de retroceso e hai que... Pero vexo que o espírito e a precisión con que se están tratando algúns temas e algúns puntos concretos, isto vai a ir en favor de todos nós e, por lo tanto, da cidade. Nada, moitas gracias e máis nada.